collemos un haltere para este exercicio, que son os snatch. Imos facer de repeticións, como sempre, intercambiando un brazo e outro, vale? O que facemos é levar o haltere cara ao chan, flexionando pernas e subimos, elevamos por riba da cabeza e cambiamos. E imos alternando aí, cuño cara atrás, flexiono as pernas e vou cambiando un brazo e outro. Soltamos o aire arriba. Lombo recto. 5. Iso é, moi ben. Seguimos aí. Cada un seu ritmo. Última con cada brazo. Moi ben, relaxamos uns segundiños e imos repetir de novo, vale? Dúas series, porque agora o Edi colleulle gusto a dúas series a todo. Dúas series de repeticións con cada brazo. Imos ben? Imos, Veña, é o principio, así que hai que collelo con ganas. Veña, baixamos e arriba. Mira se tiña ganas que está saindo o baño e está pechada. Aquí o que invente xa sabe que se arrisca, Ai, o sea que Estrella tamén pode ser. Ai, polo que ves. estaba metida no allo, non? Que? Estabas Tamén metida no estaba allo metida no na allo. broma. A min o allo pa facer o refrito na máis. Non, eu polo que vexo, Vale, Así me gusta, Estrella. Únete á causa. Ánimo aí, seguimos. Non inventes tú ahora nada, Estrella, que se roubamos os capós de Villalba a todos, O queixo de San Simón. E o arroz do anxo. No, arroz do ancho quedou co ancho. Última con cada brazo. Ese non o quere nin regalado. Moi ben, relaxo. Foi intensa a clase doxe, pero gustoume, sabes? E o seguinte exercicio é o swing, vale? Este non o fixemos nunca hasta agora. O que imos facer é, tal e como estábamos antes, cun haltere, vou a levar o haltere cara atrás, como se fose collendo aí algo ben atrás, flexionando as pernas, e o que vou facer é subir, un balanceo, vale? Vou aproveitar a forza da cadeira para levar o haltere ata a altura dos ombreiros un pouquiño máis. Non fai falta levantarlo ata arriba de todo, vale? Entón, o que vou facer é co haltere, vou e balanceo ca cadeira, ca pelve e cara adiante. Sí? Veña. Collemos, imos colocar hacia lá. Mirando pa parede. Os pés separados máis da anchura das cadeiras. Collemos o haltere desta maneira. Imos cara atrás, lombo recto. E facendo forza. Iso é. Xa co balanceo. 3, 4. Apretamos core. Brazos tirados. 8, 9 e 10. Ese exercicio novo que fixemos, o swing, hasta me gusta o nome que ten. Pesadito. Sí, colle. Así me gusta aí. Moi ben. Con enerxía, Non Raquel. xa deixo, Claro. non xa deixo. Pois deixo ya eu. Veña, Por deixa a ti. separamos pernas máis da anchura das cadeiras. Colombo sempre recto, flexionando as pernas, levando o cu cara atrás, e o haltere ben hacia atrás, o máis atrás posible, iso é. E arriba. Moi ben, Estrella. Ben cara atrás, vale, ben cara atrás. Iso é. 3, mira a fronte. Saca peito. Chao. Aí. Perfecto. 8, 9 e 10. Moi ben. Ai, no exercicio de swing é que cun haltere de 2 kilos non fago nada. Como que fago. E na de 5 ainda podía ca de 10, porque ese exercicio gostame moito. Imos manter sempre o brazo completamente estirado. Aí. Imos comezar co dereito. E o que vou facer é zancada hacia atrás, de acordo? Entón, vou, cambio, unha e
ca outra, de acordo? En total, 10 repeticións con cada brazo, mantendo sempre o brazo ben arriba, ben estirado. Así que comezamos, brazo dereito arriba, pés separados a anchura das cadeiras, e imos aló, atrás, e cambio. Xeonllos, o xeonllo de atrás cara ao chan, e o de diante non sobrepasa a punta do pé. Ben estirado ese brazo, lombo recto, 8, 9 e 10. Relaxamos. A mí péxame o brazo. Tira, claro que pesa, claro que pesa. Veña, e imos co outro brazo. 10 repeticións de novo. Comezamos outra vez ca perna dereita. Imos aló, atrás, flexiono e subo. Ben estirado o brazo, levando o xeonllo de atrás ben cara ao chan. Moi ben, relaxamos. Mal, non me gustou moito, porque para facelo ben a zancada tes que estirar ben o brazo. E o brazo a partir dunhos segundos empeza a baixar, e complica esa cousa. Ímonos colocar nesta posición e, como sempre, xa coñecemos este exercicio, levamos cóbados pegados ás costelas hacia atrás. Sí, xuntamos escápulas. Veña, collemos halteres, seguimos a traballar aí a zona do lombo, mirando xa cara lá, pés separados a anchura das cadeiras, flexionamos as xeonllos un pouquiño, botamos o corpo cara adiante, collemos aire mirado ao fronte e solto. Xunto escápulas atrás. Moi ben. Botamos o peito cara fora. 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños, recordamos os cóbados sempre preto das costelas, vale? Como vimos? Ben. Ben. Veña, segunda serie, mesmo exercicio, colocamos na posición de inicio, collemos aire, soltamos. Apreto ben os glúteos. Oito, 9 e 10. Relaxamos. As clases últimamente son a estar... Madre mía, eu non sei o Edi que trae na cabeza porque vai nos matar un día destes. Sí, foi moi intensa. Elevación lateral, vale? Entón, o que imos facer é cos brazos semiflexionados, nin completamente estirados, nin flexionados 90 grados. Aí, semiflexionados, collemos aire e soltamos a altura do ombreiro. Sí? Veña, preparámonos. Pés separados a anchura das cadeiras, pernas semiflexionadas, collemos aire e soltamos aí arriba. 10 repeticións. 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños. Imos repetir este exercicio de novo. Como imos? Ben. Vai tirando un pouquiño, non? Sí. Veña. Ánimo que xa vamos máis ou menos pola metade, ou un pouquiño máis incluso. Quédanos outra serie e despois pasamos a un exercicio que non vos vai gustar. Pero bueno, Acá? xa vos lo adianto. Veña, colocámonos de novo, brazos semiflexionados, collemos aire, soltamos arriba. Lombo recto, embigo cara adentro, mirado fronte. 5, 6, 7, 8, 9 e 10.